Punto 12, moción do BNG sobre a transferencia da AP9 a Galicia. Portavoz nacional. Sí, gracias, alcalde. Serei breve porque tuveron un mes para analizar a moción, non? Entón, pouco hai que engadir. A autoestrada é unha vía que vertebra o país, toda a fachada atlántica, que está máis que amortizada o investimento que realizou a concesionaria original, que de feito se prorrogou varias veces a concesión e que ten unhas peaxes que son, pois, francamente abusivas. E alguén que teña que usar a autoestrada a diario para ir de Betanzos a Vigo por cuestións laborais, pois deixa o salario na autoestrada, falando pronto e mal. É máis caro ir a Vigo desde aquí que ir desde aquí a Madrid. Con isto dicimos todo, non? E nese sentido, pois, o Parlamento de Galiza, prácticamente ao remate da anterior legislatura, cadou un histórico consenso para demandarlle a transferencia da titularidade da autoestrada ao goberno central e que agora se terá que tramitar con unha proposición de lei orgánica de transferencia, non? O goberno Rajoy vetouno argumentando que iso implicaba incrementar o gasto nos orzamentos do Estado cando transferencia e nacionalización da autoestrada son dúas cousas completamente distintas e a unha non implica necesariamente a outra. Nota o pé, o BNG defende a transferencia e a nacionalización da autoestrada para que non siga máis de fondos buitre, mas unha cousa e a outra non son nin correlato necesario nin sinónimas. Polo tanto, xa o pleno do mes pasado presentamos de urxencia, en canto soubemos dese veto do Goberno do Estado, esta moción para reclamar pois, unha cousa que, na que sempre houbera pois, case unanimidade nesta corporación tamén, que pois, traer para aquí o centro de decisión sobre unha autoestrada que é fundamental para a mobilidade no noso territorio e que, dito sexa de paso, nós no BNG estamos convencidos de que a gratuidade da autoestrada solventaría moitos dos problemas de seguridade viaria que ten esta comarca nosa, non? Dito isto, e por non enredar máis a cuestión, que está máis que exposta a medios de comunicación estes días, pois o que pedimos é instar ao Goberno Central e ao Ministerio de Fomento que retiren esa disconformidade coa tramitación parlamentar desa proposta de lei orgánica pactada por unanimidade e aprobada por unanimidade no Parlamento de Galiza, instar a todos os grupos das Cortes a axilizar a tramitación e toma en consideración e debate, de paso, pois pedirlles que sexan favorables a esta transferencia e logo, sí, rexeitar o rescate millonario para as autoestradas radiais madrileñas, que parece así que hai cartos públicos e non hai tope orzamentario que haxa, e destinalo prioritariamente a rescatar, de ser o caso, autoestradas xa amortizadas, como é o caso e con peaxes abusivas, como é o caso da que temos, non? Despois remitir este acordo ao Parlamento Galego, ás Cortes Xerais, ao Goberno Central e á Presidencia do Congreso, e para todo isto, pois, poña de deberes ao alcalde e ao concelleiro en Candelego. E máis nada. Portavoz de Betanzos. Señor alcalde, claro e directo, vamos a apoiar a moción e non vamos a encadear. Betanzos novo. Que ser, só os que non coñecen a vertebración que lle fai a Galiza e a necesidade de mellorar os servicios e reducir os seus peaxes pode estar en contra, a menos que teña outros intereses diferentes os da maioría das galegas usuarias desta. É certo que fai pouco no Parlamento galego, o 29 de setembro, pedir a transferencia contou co apoio unánime de todos os grupos, aínda que isto sirva de pouco polo cambio de opinión que ten o Partido Socialista e o Partido Popular nos distintos parlamentos. Me remito a 1994, cando o PSOE ampliou a concesión a 2023, e me remito aos gobernos de Aznar e Rajoy, que aparte de privatizar, ampliaron a 2048. Ben, esta moción contará con o noso apoio e, aparte de que se conseguir esta transferencia para Galiza, tamén teria que haber un cambio de políticas, porque a día de hoxe, fai pouco, saliu anunciado que as autopistas que dependen da Xunta de Galiza pois van tamén ter unha subida no seu peaxe e todo. Entón, esa parte de adquirir a AP sería necesario un cambio de políticas nese aspecto. Nada máis e moitas gracias. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Ben, é de claro coñecemento que tanto a Xunta como o Partido Popular, o mesmo grupo municipal do Partido Popular de Betanzos, que así o manifestou en varias ocasións, veñen defendendo dende o ano 2009 que o mellor para a nosa comunidade é, desde logo, pois, tal como se di a transferencia da titularidade da autoestrada AP9. Creemos, ademais, que unha xestión directa e desde Galicia desta infraestructura explotada en réxime de concesión nos permitiría velar con maior eficacia
o seu bon funcionamento, procurar dende logo unha política de peaxes máis ventaxosas ou, como tamén se manifestaba, incluso en peaxes cercanos, como temos aquí, eliminar ese peaxe. Unha postura, ademais, que conta, ademais, con respaldo unánime de todos os grupos políticos galegos con representación parlamentaria, como así se debatiu xa en varias sesións no Parlamento en Galicia. Cabe recordar, ademais, que a tramitación da proposición de lei aprobada polo Parlamento de Galicia continúa no Congreso dos Deputados. A única novidade é que a Mesa do Congreso solicitou novos informes, logo de que o Ministerio de Fomento se opuxera a súa tramitación por razóns orzamentarias e de acordo co previsto na normativa vixente. E, polo tanto, a tramitación da proposición de lei non está paralizada ata que a Mesa do Congreso, evidentemente, adopte unha decisión definitiva. Debemos recordar que aquí o Partido Popular en Galicia defendeu, como dixen antes, de forma seria con rigor esa transferencia, tanto no Parlamento, dende logo, como tamén en Madrid. E mostra disto son tanto as solicitudes directas na Comisión Mixta de Transferencias, no 2010, como nas alegacións que se presentou no seu momento ao Plan de Infraestructuras, Transportes e Vivendas. En definitiva, que a titularidade da P9 é un obxectivo da Xunta de Galicia, que leva desde a súa entrada do Partido Popular en aquel mandato, e que seguirá, evidentemente, loitando por conseguir estas transferencias. No que respecta ao punto 3, creemos que non convén mesturar este debate cun eventual rescate da concesión e, ademais, na que no Estado podría ter que asumir unha serie de indemnizacións a concesionaria que se había feito un cálculo estimado sobre esas posibles indemnizacións que eran en torno aos 4.500 millóns de euros. Entonces, simplemente por isto, e por esa dúbida que temos, lle pediríamos ao proponente BNG que nos permitira votar por puntos os acordos que aquí nos presenta hoxe. Portavoz socialista. Ben, creo que todos recoñecemos a relevancia que teñen estas vías de comunicación en calquer punto da xeografía, pero é evidente que en Galicia a relevancia que ten esta autoestrada é de un calado económico trascendental para o desenvolvemento da nosa comunidade e tamén aquí se manifestan algunhas cousas en canto á transferencia, pois sí, pode ser evidente que se poida xestionar de outra maneira, pero o que sí que non é, e entendemos que é un pouco de pouca viabilidade o feito de que esta autoestrada, hasta que remate o plazo no do ano 2047 de concesión, o 48 poida ser rescatada, porque o importe que tería de coste para rescatar esta concesión, bueno, pues entendemos que sería tan elevado que non se podría levar a cabo. Entón, ben, a nos entendemos que sí se debe transferir á comunidade autónoma as competencias sobre a autoestrada e logo xestionala da maneira que mellor se poida desde a nosa comunidade para que sirva realmente para desenvolver da maneira que se merece esta comunidade e, ademais, coa gran relevancia que teñen estas estradas e, en concreto, esta que cruza de norte a sur Galicia, claro. Nada máis. Portavoz nacionalista. Sí, gracias, alcalde. Desde logo, a min me resulta sorprendente. Teño que reconocer que cando creo que perdín a capacidade de sorpresa, o PP sempre me recorda que ainda teño unha pouca máis, non? Digo, me sorprende como pretenden vender como algo administrativo, vamos pedir outros informes a ver que pasa, algo que depende única e exclusivamente da vontade política. E a vontade política é que o PP non quere que a AP9 sexa competencia galega. Aquí o PP ten que decir que sí, claro, por supuesto, como non, porque aquí ten un coste electoral. Mais en Madrid, como aquelo está lonxe, da igual, pois non, vamos a contar as cosas como son, non? Entón vamos a enredar a perdiz, a marear ao personal e a tomarlle o pelo a xente pedindo papeliños de que me sonen a min isto, de que acabaremos de falar un pedazo, verdad? E os calificativos que vostedes utilizaban para zoscarlle outro grupo, e vamos a decir que non, pero non, que non, vamos a buscar excusas. E entón, efectivamente, pasan cousas como que pono en algún punto desta moción, mais un medio de comunicación digital botou as contas co informe que fixo público o Congreso dos Deputados, botan as contas como lle espeta para que dean os números o que vostedes queren. O meu profesor de estadística na facultade dicía que as cifras convenientemente torturadas cantan o que un queira que canten, e efectivamente o PP, o Goberno Central, o Ministerio
de Fomento botou os números como quixo para demostrar que aquela era unha ruína e que hai que tenerla gobernándola desde Madrid porque senón non salen as cosas, e efectivamente os números dixeron o que o ministro quería, o que o PP quería. Porque non queren transferir a AP9 a Galiza. O debate de renacionalizar ou non é outro e non ten por que ser correlativo. Xo dixen na primeira intervención. Mas vostedes, por se acaso, xa non, porque non. Non é non. Cambiolnos no de bando. Sí. Cambiolnos no de bando. E despois, o terceiro punto en concreto, nós entendemos que ten moito a ver, e por iso vai, por unha cuestión simple e elemental. Hai un pastizal que non altera, dispensen o coloquialismo. Hai unha cantidade enorme de millóns de euros para compensar a banca e as constructoras inmobiliarias que se meteron a armar as autopistas radiais de Madrid porque non sacan tallada suficiente do negocio, pero para unha autoestrada que está máis que amortizada e que se prorrogou varias veces a concesión para seguir exprimíndonos as galegas, o sea, non hai ni vontade de transferila, nin de amañar o espolio ese e o agravio comparativo con outros países do Estado español. En Navarra, en Euskadi cederon a comunidade autónoma unha autoestrada que acaba na raya con Francia, pero aquí esta, como chega hasta Tui, non se pode ceder os galegos, que non saben gobernar unha carretera. Non sei se no fondo hai un paternalismo español sobre nós, que nos deben de ver como un pobo incapaz de gobernarse, pode ser, non o sei, ou que máis, efectivamente, o PP non quere. Fin de la historia. O sea, non nos andemos polas ramas. Aquí hai que disimular, porque aquí ten coste electoral, pero Madrid non. Entonces enredamos, metémolo ali na nevera dos proxectos de lei esquecidos no Congreso dos Diputados e ala, hasta la próxima. É así. Ese é o relato dos feitos. Bueno, pois eu, mire, se vai quedar máis tranquilo, botámola por cachos, por mí que non sei. Pero, en fin, era San Mateo, por sus obras los conoceréis, non? Máis nada. Portavoz de Betanzos en Común. Portavoz popular. Yo, sinceramente, señor del Río, yo no sé si se sentó en otra sala de cine y está viendo otra película. Es que nunca le dijimos que no a esto. Yo no sé dónde sacó el no. Siempre, y de hecho, o sea, yo creo que hay más que datos suficientes para ver que unánimemente, además, en el Parlamento en Galicia, todo el mundo votó favorablemente a esto. O sea, si todo el mundo lo vota favorablemente, por lo menos déjenos el espacio de que el Partido Popular de Galicia está pidiendo la transferencia. Otra cosa es que haya también informes, también de técnicos en Madrid, que digan una serie de condiciones. Pero desde luego le puedo asegurar que el Partido Popular de Galicia, incluso yo podría decirle que la mayoría de agrupaciones locales del Partido Popular defienden esa transferencia. O sea, yo no sé por qué dice que no y que no es una medida electoral, porque vamos, si hay la opción de hacerla, se va a hacer. Y de hecho, para eso hay acuerdos en el Parlamento de manera unanimidad. Lo que pasa es que no saltó con lo del no es no. Hombre, ya sabemos que el no es no es muy conocido y estuvo mucho de moda en los últimos tiempos, ¿no? Que al final fue sí y punto. Pero bueno, yo ya le digo, no sé qué película estaba bien. De todas formas, le agradezco que nos permita votarlo por puntos. Nada más. Muchas gracias. Foi o non sabe, non contesta. Foi o sí. Foi o non sabe, non contesta. No me refería a esa... Vale. Ben, vamos, creo que me parece que ustedes solicitaron a votación por puntos. O propoñente acepta. Señor secretario, que someta a votación por puntos. Sometese a votación o punto número 12, moción do BNG sobre a transferencia da AP9 a Galicia. No, punto número 1. Punto primeiro, sí. Votos a favor. Unanimidad. Punto segundo, votos a favor. Unanimidad. Punto tercero, votos a favor. Abstención do Grupo Popular. ¿Cómo? Ah, no votamos. Ah, bueno, vale. Votos a favor. Votos en contra. En contra o punto número 3. Punto número 4, votos a favor. Unanimidad. Punto número 5, votos a favor.
se votaron. Sí, Señor vocero Pepe, eu a película vin tantas veces que sei de sobre que película falo. A ver se cando vostede cruce o Padornelo vota a favor desto no Senado, aínda que o seu partido mande votar que en contra. Esa é a película da que falamos. Sí, habíalo de ver. Señor secretario, punto siguiente, cando termine as anotacións. Padornelo la canda.